Mariscadoras a pé de Noia concentráronse ás portas da confraría pola falta de información sobre o convenio. Aseguran que moitas optan por deixar o sector ao non poder vivir do seu oficio. Mentres a conselleira do Mar, Marta Villaverde, e o patrón maior da confraría de Noia, Santiago Cruz, reuníanse para asinar o convenio bilateral para compensar os traballos de regeneración dos bancos marisqueiros, mariscadoras a pé de Noia concentrábanse ás portas do pósito. As profesionais reclamaban máis transparencia xa que non coñecían os detalles do convenio. Estamos un pouco mal, sí, mal, completamente, porque desde xaneiro non cobramos un peso, estamos pasando fame, dicilo desa maneira, pagando as cotas da Seguridade Social igual, e parece ser, bueno, pois que hoxe a conselleira vai vir aquí para firmaremos un convenio que non temos lido, que non sabemos que imos firmar nin non, porque non se nos dou antes para poder saber as características que ten ou que é o que se vai firmar, non? Mándasenos mandar unha serie de listas e todo da xente que vai participar neste convenio, na xente que se pode ater ou non, e, sin embargo, non sabemos o que a xente que se pode acoller ao convenio. Mándanos facer un listaxe, mandarlle a xente para facer un orzamento sen saberemos aínda que xente se pode acoller ao convenio. Había moitas dúbidas entre os profesionais, como se ao collerse ao convenio poderían ter tamén outro traballo ou que requisitos deben cumprir para poder formar parte do mesmo. Estamos pagando, podemos acollernos a convenio, algunha xente, esa xente vai facer os traballos, vai cobrar 695 euros e vai que ter pagar unha seguridade social de casi 300 euros. Vanlle quedar limpos 400 euros, que non sei se unha mariscadora de Noia ou do outro lado poderá sobrevivir con 400 euros. Sinto, pero eu creo que non. Parece ser que é a media do que gana unha mariscadora de Noia, que son 695 euros. Faise unha media do que gaña, facendo a media entre 12 meses do ano. Pero sabemos que as mariscadoras de Noia aquí non traballamos os 12 meses, senón que traballamos 5, habendo moita xerte e unha boa campaña. Entón, non é unha media os 12 meses, son 5. A profesional recorda que encadean anos malos, sen moita actividade e apenas ingresos polas riadas e a mortandade do recurso, polo que moitas compañeiras están optando por outras alternativas. A xente non pode vivir do mar, é que non se pode, pero claro, tamén se traballamos en terra temos máis ingresos que no marisqueo, porque claro, considérase que o marisqueo é a nosa principal fonte de ingresos, é imposible que a nosa principal fonte de ingresos sea o marisqueo, cando non podemos ir a mariscar, é que é nos imposible. Entonces, penalízanos por estar en terra traballando noutro traballo para poder subsistir, bueno, sácannos a subvención da Seguridade Social e máis sácannos o coeficiente redutor. E que iso é, pois non sei, é de pena, de verdad, é de pena tamén. Entón, pois, o que nos obligan a salir do sector, é que obliganos a salir do sector. Galicia, quen representa a Galicia? Os mariscadores. Que é Galicia? O marisco, o mar, pois non vai deixar de selo porque isto é inaguantable. Agardan tamén que o Congreso dé a luz verde á exención do pago da Seguridade Social, mentres non haxa actividade marisqueira. Vindicar o noso pesar, o noso descontento, que non podemos subsistir, non podemos seguir sendo mariscadoras desta maneira, é que é imposible. Non, hai que deixar o sector, se ese é o que queren, pois non o sei, pero é que non podemos, é imposible. É que era imposible. Levo 34 anos mariscando e levamos uns episodios non que, vamos a ver, non podemos estar traballando ou ter unha profesión como é unha mariscadora de Noia ou de Galicia ou calquera mariscadora a pé e ter que pedir cartos para pagar as cuotas da Seguridade Social. Non descartan realizar máis concentracións para defender o seu traballo e loitar polo seu futuro.